Nos, os datos que temos de recuperación de PIB, no 21 vamos a recuperar, porque no 20 estamos caendo de unha forma abrupta, pero non creo que hasta mediados do ano 22 podamos ter un PIB similar, un Producto Interior Bruto similar ao que tiñamos antes do COVID, en febreiro do ano 2020. Debería de ser en relación coa débeda pública acumulada. E, por tanto, Galicia debería de ter posibilidades para utilizar a débeda que non emitiu para emitila no ano 21 e no ano 22. É de xustiza ese tratamento asimétrico, porque durante 10 anos foi asimétrico que comunidades autónomas gastasen e tuveran un 30% de deuda sobre PIB e Galicia ten un 17% de deuda sobre PIB. Da economía en incentivos ao investimento productivo e en determinadas infraestructuras sanitarias e sociais, entendo que debemos ter autorización para facer un investimento expansivo. Un investimento expansivo non é gastar por gastar. Un investimento expansivo non é endebedarse de forma a granel. Non. Un investimento expansivo é activar e operar en asuntos concretos que despois se recuperen a través do incremento dos ingresos públicos. Si se financian investimentos tractores que producen emprego e que incrementan as exportacións, eso se recupera.